Xa expliquei no vídeo anterior como ter input en cuantidade e cualidade suficiente é fundamental para conseguirmos activar unha determinada estrutura lingüística ou unha palabra ou o que sexa, non? Nunha lingua que estamos a aprender. Dito por outras palabras, é moi complicado pormos en uso unha palabra sen antes a termos ouvido un suficiente número de veces e en diferentes contextos, non? No vídeo anterior puxenvos un exemplo gramatical diso e hoxe vouvos por un exemplo lexical, que é o verbo apañar, que é un verbo que no galego común está cada vez máis sustituído, ten sido sustituído polo verbo coller, que por súa vez é un decalque do castellano coger, quer dizer, un decalque quer dizer unha fotocopia. Vouvos por algúns exemplos deste verbo, ou dos usos deste verbo, no galego tradicional, que seguramente teríades ouvido algunha vez así, non? Por exemplo, apañou a folla do chao, quer dizer, cando se recolle cualquier cousa do chao, apañou a autoestrada, cando nos incorporamos a un tipo diferente de vía polo que vamos, apañou a gripe na escola, en xeral apañanse as cousas que non se queren apañar, apañoume desprevenido ou apañeite, quer dizer, co valor de capturar, apañou o primeiro tren, non? Para subir a medios de transporte, apañas a principal idea do texto, quer dizer, captas a principal idea do texto, ou meteuse con ela e depois apañou, quer dizer, depois levou unha tunda, non? Bon, esta é a correspondencia máis habitual, non? O verbo apañar no galego tradicional, o verbo coger en castellano e actualmente no galego común o verbo coller, que sería un decalque deste verbo coger. Mas esta correspondencia, sendo a máis habitual, está lonxe de ser sistemática. Por exemplo, non podemos dicer, para traducir cogió un limón del limonero, non podemos dicer en galego apañou un limón do limoeiro, porque para apañarmos o limón primeiro tería que ter caído o chao. Cando retiramos, cando recollemos da árbore, nese caso sí que está correcto o verbo coller en galego, non? Ten un pouco que ver con colleita. Ou tampouco podemos dicer, en galego non sería adecuado dicer apaña o impermeável que chove moito, non? Porque nese caso o verbo máis adecuado en galego, por exemplo, cando unha persoa sai da casa, sería dicerlle leva o impermeável que chove moito. Quer dicer, o verbo coller hoxe en día non afecta só os usos ou os valores tradicionais do verbo apañar, senón que tamén se mete no campo ou nos casos de outros verbos que tamén eran os adecuados ou os tradicionais no galego máis xenuíno, non? Vouvos por algúns outros exemplos disto. Por exemplo, no galego tradicional o adecuado sería leva a carteira se saes da casa e non apaña a carteira ou colle a carteira se saes da casa, vaime buscar un cinceiro á cociña e non colleme un cinceiro ou apáñame un cinceiro na cociña, colleu a mazá máis verde, neste caso sí, porque a retiramos da árbore, neste caso poderíamos usar correctamente o verbo coller, ou escolle un número, non podemos dicer colle un número ou apaña un número, non? Bon, mas chegados ao momento actual en que o galego é cada vez menos usado pola xente nova, para a maior parte das persoas é complicado distinguir uns usos, os valores duns verbos do de outros, non? E escoller o verbo máis adecuado en cada caso. Poderán as persoas, a maior parte das persoas, ter ouvido algún destes verbos usado correctamente na súa casa polas persoas máis vellas, nalgún caso tamén poderán ter aprendido os valores correctos na escola, mas o normal vai ser a tendencia de usar cada vez máis o decalque do castellano. E entón o que ouvimos na rúa actualmente quase sempre é isto para as mesmas frases, non? Colleu a folla do chao, en vez de apañou a folla do chao, colleu a autoestrada, en vez de apañou a autoestrada, colleu a gripe na escola, en vez de apañou a gripe na escola, colleume desprevenido, en vez de apañoume desprevenido, collinte, en vez de apañeite, colleu o primeiro tren, en vez de apañei o primeiro tren, colles a idea principal do texto, en vez de apañas a idea principal do texto, colle a carteira se sais da casa, en vez de leva a carteira se sais da casa, colleme un cinceiro na cociña, en vez de vaime buscar un cinceiro á cociña, colleu a mazá máis verde, neste caso sí que existiría correspondencia co castellano coger, ou colle un número en vez de escolle un número, non? Non existe unha solución máxica para resolver
este problema que ten o galego, non? Que non afecta só ao verbo apañar, sino que afecta a moitísimas palabras, a moitísimos verbos, a centenas, non? Mas nós pensamos, e penso que pensan tamén isto a maior parte dos especialistas en didáctica das linguas, que non basta con estudalos, non basta con estudar os valores tradicionais para conseguir activalos. O lóxico será o termos suficiente input, posuirmos suficiente input para poder imitar estes verbos en cada caso cos seus valores adecuados. E niso podenos axudar moitísimo o portugués. Se o portugués circulase con normalidade, se circulase con máis naturalidade a norte do Miño, pois podería fornecer estes valores que o portugués ten de maneira tradicional tamén para reforzar os valores do galego máis xenuíno. E para iso nós pensamos que é fundamental reducir no posible, relaxar as fronteiras ortográficas, porque son as máis artificiais que existen entre o galego e o portugués, reducilas até o ponto de permitir iso, o que vos dicía, unha circulación natural dos textos galegos e portugueses a norte e a sul do Miño.